Siente, non è boa. O papo rubio morrera do frío. Pa la leche a orella. La xerdade te tome na cara co seu frío cuido. Atopou unha pécora e ficou con ela. Non quería volver ver aquel campanario. Un papo rubio pousa naquela maceira e canta. Un cativo sorriso esperanzado. Pronto dirá, escoitaremonos xuntos. Non todos volven, non todos volven.